Na fronteira entre Grecia e Macedonia, nun lugar chamado Idomeni, unha nai ten ben agarrada ao seu fillo. Colleuno por detrás e rodeouno cos seus brazos. Non quere mancalo, pero tampouco pode permitir que se mova. Vai frío detrás do arame. É un frío interior e desproporcionado que conxela as arterias e os órganos. Só poden sentir os que están dese lado. Que vas facer con iso? Pregunta o cativo ao seu pai. Vaivens, voltas e reviravoltas, homes con chapeu que pousan delicadamente as mans na sensual zona onde rematan as costas femininas. Parabéns, campeón. O teu diploma, o libro, Parabéns.